Pois momento agora para comezar a loitar por ese minuto final, por ese bote. Facémolo con Marcos, que se chegou aí ao máis alto do plató. E se queredes seguir o seu camiño e chegar tamén hasta ese quinto chanzo, podedes comezar por mandar unha mensaxe ao 618-388-087. Así concursades na trampa, me pasamos uns bons días aquí, unha boa tarde, quen sabe, se igual marchades co bote como quere marchar Marcos, porque hoxe está, ollo, en 16.800 euros. Bonita cifra, aí a temos. Que poden ir para ali, camán de Marcos, sempre cando faga un bo uso dos 60 segundos que terá por diante. 5 preguntas lle imos facer, unha por cada categoría, pero con cales xogamos hoxe, ímolas ver. Hoxe temos a Argentina, ciencia, actores, cidades e alcumes. Como sabes, Marcos, 100 euros por acerto. Se consigues os 5 acertos, levas o bote, levas os 16.800 euros. Preparado, meu? Sí. Pois veña, moita sorte. E tempo. A Argentina. Quen foi o líder da independencia da Argentina no século XIX? Paso. Non é correcto. Ciencia. Ciencia que estuda o funcionamento dos órganos e dos tecidos dos seres vivos. Bioloxía. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Dixo Marcos bioloxía. Pois veremos se é ou non é esa ciencia que estuda o funcionamento dos órganos e dos tecidos dos seres vivos. O que sí, quédate que na categoría da Argentina temos que dar con ese líder da independencia da Argentina no século XIX. E ainda acaba de comezar isto, 48 segundos por diante. Preparado para continuar, Marcos? Pois veña. Sorte. E tempo. Non é correcto. Actores. Que actor interpreta o protagonista da película Ciudadán Kane? Harrison Ford. Non é correcto. Cidades. Xunto con Santiago de Compostela, cales son as outras dúas cidades santas máis importantes para o cristianismo? Xerusalén e Tel Aviv. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Xerusalén e Tel Aviv. Dixéchesme. Buscamos, ademais de Santiago, esas dúas cidades. Saberémolo de contado. Imos ter que darlle un repaso aí ao cine clásico. Ciudadán Kane. Queremos saber que actor interpreta o papel protagonista. Vexo a cara, pero non sei o nombre. Vai pensando actores para esa segunda volta. De momento quedenos 34 segundos por diante e aínda por saber o que hai na categoría de alcumes. Coñecerémolo de contado. Seguimos, Marcos? Sí. Pois veña, atención. E tempo. Non é correcto. Alcumes. Cal era o alcume do delincuente español Juan José Moreno Cuenca? El Vaquilla. É correcto. A Argentina. Quen foi o líder? Non é correcto. Ciencia. Perdón? Paso. Seguimos. Paso. Actores. Paso. Cidades. Xerusalén e Galilea. Non é correcto. A Argentina. Paso. Ciencia. Paso. Non é correcto. Actores. Paso. Non é correcto. Cidades. Xerusalén e o Cairo. Non é correcto. A Argentina. Salvador... paso. Ai, así nos quedamos. Que magua. Ibas ben. Aplauso para Marcos. Aplauso, que xogou moi ben. E boa táctica esa de, oye, que non a sei e quero ir a de cidades. Pois veña, paso, e cando chegue intento soltar. Vouche dicir porque andiveches cerca. As cidades que xunto con Santiago de Compostela se consideran as máis importantes para o cristianismo son Xerusalén e Roma. Roma. Fomos a Tel Aviv, a Galilea, e a que máis tiñamos preto, pois non nos acordou. Non pasa nada, veña, na Argentina era José de San Martín, o líder da independencia da Argentina do século XIX. A ciencia que estuda o funcionamento dos organismos e dos tecidos dos seres vivos é a fisioloxía, non era a bioloxía, era a fisioloxía. E Orson Welles era o actor que interpretaba aí o papel principal en Ciudadán Kane. Así que tivemos varios tiros ao pau, non puido ser, pero cando menos 100 euriños por ese acerto van con Marcos e máis que merecidos. Ben xogado, meu, parabéns. No próximo programa, máis e mellor. Teremos máis cartos no bote. Imos xogar por 17.100 euros e agarramos por todos vos. Vémonos, Ata a festa.